Azul. La propuesta se enmarca dentro del plan especial de reforma interior que en febrero deberá estar concluido para ser presentado ante la Xunta y obtener su visto bueno. La nueva situación planteada desde Tenencia de Alcaldía rescata para el control público la gestión de todo lo que es el futuro enclave termal hotelero de la ciudad, incluida la parcela de Xardín das Burgas, además de la antigua cárcel y su entorno, los baños de Outeiro y la finca colindante. Pois todo esto conforma un área de actuación única. Polo tanto, hai que xestionala conxuntamente cun proxecto conxunto que defina o que ten que ser dentro de toda esta parcela o que ten que ser o espacio de uso termal, de uso hoteleiro, de uso de oficinas e de posible uso comercial relacionado co termalismo. Se planteará un único proyecto arquitectónico que contempla además la reordenación de la zona del Barbaña y as Camelias. También incluye 350 plazas de aparcamiento. Esta proposta de conxunto contempla tamén os aparcamentos necesarios para xestionar todo o conxunto do que ten que ser este hotel balneario e todo este complexo, a Burga de arriba co proxecto de César Portela, que estamos na primeira fase, o ano que ven entraremos na segunda, e a propia Praza de Abasto. Además, el teniente alcalde hacía referencia esta mañana a la futura aprobación de la propuesta presentada por Andrés García Mata, la gratuidad de los buses urbanos para estudiantes de 16 a 18 años y pensionistas.